Ola, eu son Mateo e son o presentador desta edición de Balmes Visión. Vai haber 3 seccións: actualidades, deporte e natureza. En actualidade acompáñanos Manu e Noa, en deportes Martina e Daniela, en natureza Leo e Lara. E dou comenzo á actualidade. Ola, eu chámome Lara. E eu Leo. Nós hoxe imos falar sobre unha noticia moi interesante. O mar cruza 3 veces en 2 días a autovía de Marín e sembra o caos. O mar cruzou mínimo 3 veces a autovía de Marín en 2 días, o principal enlace comunicativo terrestre entre a localidade e Pontevedra, obrigando a pechar o tráfico durante horas e atrapando nun caos circulatorio a miles de persoas. É unha escena que estase evaluando cada vez máis frecuente este inverno, si se xuntan temporal de vento, mareas altas e chuvias frecuentes. É previsible que se repite este cóctel, haia máis cerres. Esperamos que vos gustase a nosa noticia. Xa que últimamente chove moito, hai que andar con cuidado na estrada. Ata loguiño! Ata loguiño! Ola, eu son Noa, este é meu compañeiro Manuel. Hoxe vamos a falar sobre 2 temas: a prohibición das redes sociais e o impactante caso sobre a morte dunha muller chamada Belén. Primeiro falaremos sobre a prohibición das redes sociais. O presidente Pedro Sánchez confirmou que os menores de 16 anos non podrán acceder ás redes sociais. Aínda non se sabe cando van a aplicar, pero é seguro que van a quitar. Se xa tes unha conta nas redes sociais, mandarache volver a verificar a túa idade. Eso podría traducirse en bloqueos temporais ou en baneos da conta. Preguntaraste por que dixo isto España. Esta idea nace dun consenso social. É dicir que todo o goberno púxose de acordo nesta lei. Agora, meu compañeiro Manuel falaramos un pouco do caso de Belén, unha muller que morreu o 1 de febreiro de 2026 tras a violencia machista. Belén foi a primeira persoa asasinada por violencia machista de 2026. Foi asasinada polo seu exmarido. Foi asasinada en Mos. O seu fillo foi quen acudiu ao rescate tras escoitar os gritos. O Concello decretou 3 días de luto. E isto é todo, esperamos que vos gustara. Adeus! Ola, eu son Daniela. E eu Martina. Hoxe en Deportes falaremos da selección comarcal de fútbol 7 de Santiago de Compostela. Nós eliximos este tema porque a Martina e a min convocáronos para os adestramentos e ao final quedamos dentro. Os adestramentos foron eliminatorios e foron escollendo as mellores e só quedaron 14 rapazas. O campionato foi o 14 de febreiro en Mos. Nós xogamos contra algunhas comarcas como Lugo, Ourense e A Coruña. A comarca que saque mellor puntuación xoga a final contra a comarca que saque a mellor puntuación do outro grupo. Nese grupo encontranse as comarcas de Vigo, a Costa Ferrol e Pontevedra. Ao final quedamos terceiras no noso grupo, con 3 puntos. Contra Ourense perdemos 1-0. Contra a Coruña perdemos 6-0. E contra Lugo gañamos 1-2. No noso grupo a selección que pasou foi Coruña. Pasaron esta fase estando invictos. Noutro grupo a selección que pasou foi Vigo. Ás 8 da tarde disputouse a final entre Vigo e A Coruña. Ao final gañou Coruña cun resultado de 1-0. Esperemos que vos gustara a información. Espero que vos gustara moito esta edición de Balmes Visión e dadelle o botón de like e suscribirse.